Para preparar o material antes de xogar, cómpre separar as pezas por tipos, separando tamén estas peciñas que van con 3 partes que logo da partida se irán xuntando, e hai que separar as cartas, as de personaxe, as verdes, as de eventos, as de resumo da opción de esquendas que logo se repartirá entre os xogadores, as de nivel e o resto das cartas, que son as que teñen os lugares vermellos, azuis e negros, irán noutro monte. E son estas as que imos empregar para a montaxe inicial. Neste tutorial explicarase o nivel avanzado. Dependendo do nivel que se escolla, poránse máis ou menos pezas. En este nivel avanzado hai dúas maneiras de empezar, ou ben a modalidade 7 parroquias, ou ben 3 cartas 3 veces. Hai que manter un sistema durante toda a partida, xa que se fará esta montaxe en dúas ocasións. Primeiro agora ao inicio da partida e logo cando o monte de cartas remate e comece o segundo ano de xogo. Para iso, se optamos polo modo 7 parroquias, poríamos 7 cartas, unha a unha, colocando cubos ao redor deses lugares, sempre da súa cor. Neste caso, poñemos cubos ao redor da ría do Burgo, primeira carta, segunda carta ao redor do Pindo, os vermellos son incendios, os negros son contaminación mariña e os azuis verteduras nos ríos. Terceira carta, río Tambre, poñemos cubos azuis e iríamos facendo así ata encher as 7 cartas. Se optamos pola modalidade 3 cartas 3 veces, sacamos primeiro 3 cartas e poñemos cubos ao redor deses lugares, en todos os polígonos, sempre da cor que vaya saindo: Océano Atlántico, Serra do Xurés. E a terceira carta sería Manzaneda, en todos os polígonos que rodean eses lugares. Agora sacamos outras 3 cartas, retiramos estas e poñemos só 3 cubos ao seu redor, en Monte Alegre, Río Mero e Ponte da Lima. Monte Alegre, só 3 cubos. Se houvese 3 polígonos, poríanse separados. Como aquí Montalegre só ten 2 cubos, temos que poñer en algún sitio 2 deses 3 cubos. Agora no Río Mero poñemos cubos azuis, 3, rodeando o Río Mero, independentemente dos polígonos que o rodeen, e 3 en Ponte da Lima. Neste caso tamén só hai 3 polígonos, cadrou así. E finalmente o último grupo, 2 cubos ao redor destas 3 cartas. Río Verdugo, só 2 cubos, escollemos nós onde queremos poñelos. Monsao, poñemos onde queiramos. E os Ancares, 2 cubos. Sempre que podamos escoller, é preferible intentar que non se xunten cubos da mesma cor. Neste caso foi inevitable, pero se podemos evitalo, hai que facelo. Unha vez feita a montaxe inicial, independentemente do sistema que se escolla, este ou 7 parroquias, antes de seguir montando, hai que mirar se se produce contaminación mixta e contaminación intensa. A contaminación intensa prodúcese cando se xuntan nun mesmo polígono moitos cubos dunha mesma cor. O límite de cubos permitido dependerá do nivel escollido. Neste tutorial estás explicando o nivel avanzado, por tanto, só pode haber como máximo 3 cubos. Neste caso, non temos ningún territorio que supere ese límite. A contaminación mixta prodúcese cando se xuntan cubos da mesma cor. Neste caso, aquí hai azul e vermello e aquí tamén. No nivel avanzado, no momento no que se produce, hai que actuar. Nos outros niveis, permítese unha certa cantidade de cubos antes de que sexa un problema. Atender esta contaminación na montaxe inicial faise ao final, despois de poñer todo isto, pero ao longo da partida, no momento no que unha carta provoca esta situación, antes de seguir xogando, hai que atendela. A contaminación intensa, no caso de que aquí houvese que poñer máis cubos, significaría poñer 3 cubos ao redor deste polígono, impactando noutros lugares. Aquí non se deu esa situación, pero si temos contaminación mixta. Sacamos unha carta. Se sai negra non pasa nada. Se sai azul ou vermella, contamina. Neste caso saiu vermella. Polo tanto, collemos un cubo vermello que poñemos nese mesmo lugar
e outro nun limítrofe, evitando que se xunte cos azuis, polo tanto, imolo poñer aquí. E agora sacamos outra carta para atender este outro polígono. Hai que ir un a un. Neste caso saiu negra, polo tanto, non pasou nada, porque neste polígono non hai cubos negros. E agora, feito o impacto inicial, podemos continuar ca montaxe, que será moi sinxela. Sácanse 7 cartas de personaxe, das que teñen este bonequiño por detrás, e as sobrantes retíranse. As que sobran non se van a empregar nesta partida. Cada persoa escolle unha carta. Isto, que se explicaba máis adiante, modifica ou mellora máis ben as accións que cada quen pode facer ao longo dunha quenda. Cada persoa escolle unha e garda para si, para tela sempre disponible para lembrar que personaxe é. Cando remete o primeiro ano, no inicio do segundo, quen queira, de entre estas 7 cartas que hai á vista, pode coller outra, ben sexa das que non colleu ninguén, ou ben sexa, se algunha outra persoa quere cederlle a súa personaxe, e coller esa outra, unha nova, pero sempre destas 7 cartas. Ademais, cada persoa recibe deste monte 2 cartas para ver onde vai querer poñer o seu peón. Parte do traballo de limpeza é sobre o terreo, por tanto, é bo colocarse sempre preto de onde está a contaminación. Esta persoa pode escoller entre a Guarda ou Miño, o río Miño. Entre a Guarda ou o río Miño. Polo tanto, vaise colocar, por exemplo, aquí na Guarda, para estar máis cerquiña. E o resto das persoas farían o mesmo. Colocaríanse no que queiran das 2 cartas que lle tocan e estas cartas desbótanse. E finalmente, colócase o marcador de degradación ambiental aquí, que se explicará máis adiante, e tamén un primeiro centro de investigación que vai de regalo. Neste caso, no Parque das Illas Atlánticas. Esta é a montaxe inicial. A partir de agora, comezamos a xogar. Para comezar a xogar, mestúranse no mazo de cartas onde estaban os lugares que estábamos collendo agora, métense os eventos, que teñen 2 partes, explicaranse mellor despois máis adiante. Co monte para arriba a parte negativa e co man para arriba a parte positiva, pero iso verémolo despois. Mestúranse neste monte, barállanse ben, e cada persoa recibe un resumo das accións posibles nunha quenda, que ten o resumo de maneira gráfica por un lado e con texto polo outro, e queda á vista de todas as persoas a carta de nivel avanzado onde explica como vai cada rolda, por un lado, e como se atende a condición mixta e intensa no nivel escollido. Agora, comeza a rolda. E todas as roldas teñen 3 partes. Primeiro, cada persoa recibe unha carta deste mazo que ten localidades e eventos. Cada quen recibe unha e garda para si na súa zona do tabuleiro. E logo sácanse no nivel avanzado, como se indica aquí na carta de resumo, tantas cartas como persoas estean xogando. Imaginemos que xogan 2 persoas, pois sacaremos 2 cartas. E ponse un cubo ao redor dese lugar en todos os polígonos. Río Sil. E ahora sí, antes de seguir, atenderíamos esta contaminación. Saiu negro, non pasa nada. E a segunda carta sería as fragas do Eume. Poñemos cubos ao redor das fragas do Eume en todos os polígonos. En este caso, volvemos ter un problema de contaminación. Se sai negro non pasa nada, se sai azul ou vermello, habría que atendelo. Neste caso, saiu azul e poñemos un cubo aquí e outro nun terreo limítrofe. Está a montaxe feita. Seguinte parte, moverse. Cada persoa pode facer 4 accións das que aparecen na carta de resumo. As accións posibles nunha quenda son: cada persoa pode facer 4 destas, incluso repetidas. Pode facer 2 dun tipo, 2 do outro, ou o que se queira. Mover, é dicir, desplazarse dos lugares a outros seguindo as liñas, sen saltar ningún lugar. Para adiante, para atrás, pódese volver ao lugar no que estaba sen problema ningún, tanto polo mar, que teñen as liñas continuas, como por terra, que as teñen discontinuas. Pódese tamén limpar. Cando un peón está
nun lugar no que ao seu redor hai cubos, pode quitar os cubos que queira ata o límite de accións que teña, de calquera cor e de calquera polígono que o rodee. Pode rexenerar. Onde estea o peón, se hai algún polígono que non teña cubos de contaminación azul, negra ou vermella, pode poñer cubos verdes. Podes investigar xuntando cartas deste tipo da mesma cor, 4 cartas iguais, pode acudir cando chegue movéndose a un centro de investigación e desenvolver unha destas fases que explicaremos despois. Pódese fundar un centro de investigación se unha persoa está nun lugar do que ten a súa carta, desbota a carta e aí crea un centro de investigación. E pode tamén intercambiarse cartas. Se dúas persoas están xuntas nun lugar, poden intercambiarse cartas, as que queiran, non hai límite. Cada persoa só pode ter 7 cartas, pero o número de intercambio de cartas é indiferente, como se unha persoa non dá ningunha e só recibe. Sempre e cando sexa entre os personaxes que están xogando. Se xogar alguén máis que estivese noutro lugar, esa persoa non participaría do intercambio. E finalmente, pódese viaxar dun centro a outro. Se eu estou aquí, podo viaxar aquí. Como acción: mover, limpar, rexenerar, investigar, fundar centros, compartir coñecemento e ir de centro a centro. Todas estas accións son as que pode facer cada persoa nunha quenda. E pode facer 4. É dicir, podría facer 1, 2, 3, 4, por exemplo. Calquera delas. Ou estar aquí, desenvolver unha fase coas súas cartas, unha acción, logo marchar por aquí, 3, 4 e prepararse aí. Ou calquera outra acción que quixera facer. Se en algún momento non se quere aplicar algún efecto, ben sexa porque xa hai unha localidade que xa ten moitos problemas ambientais e pode provocar aquí contaminación intensa ou mixta, ou ben non se quere aplicar un evento polo mesmo motivo, porque pode ser demasiado intenso, porque pode facer acabar os cubos ou dar algunha das consecuencias de que fai que se perda no xogo, pódese non aplicar. Por exemplo, se ahora sai este evento e non queremos aplicalo, desbotámolo. E non se aplica. Pero a consecuencia é que aumenta o nivel de degradación ambiental un punto. Do mesmo xeito que xa ahora saíse Manzaneda ou Montealegre ou calquera outro que non nos interese que saia, anulámolo e movemos o marcador ambiental. As cartas que cada persoa vai guardando para sí, nun máximo de 7 cartas que quedan sempre á vista, ademais dos eventos que teñen o seu efecto especial, estas outras serven para viaxar un lugar. Por exemplo, se esta persoa descarta a carta do Océano Atlántico, viaxa ao Océano Atlántico. Isto non é unha acción de quenda. Pode facer logo as súas 4 accións. Tamén pode gastar 4 cartas dunha mesma cor para desenvolver unha fase destas de estudo, investigación e implementación. Entón, vai a un centro de investigación, por exemplo, aquí se faría unha acción, 2 accións, a terceira acción sería entregar estas cartas no centro de investigación para asentar, neste caso, a base azul, porque eran cartas azuis, e tería ainda outro movimento máis que podría ser limpar, moverse ou facer o que queira, ou mesmo viaxar a outro centro se quere. No caso de que remate nun centro de investigación ou quenda, ten un movimento extra. Estas fases, se quixéramos desenvolver outra fase máis do mesmo azul, habría que xuntar outras 4 cartas, ir de novo ao centro de investigación e desenvolver a fase azul. E o mesmo sería coa terceira, para formar unha figuriña. Estas fases dan beneficios. Cando se ten a base, por exemplo, dos vermellos, cada vez que unha persoa, imaginemos que esta está aquí, limpa un vermello, limpa outro a maiores de calquera lugar que teña ao redor. Pode ser do mesmo polígono, pode ser dun diferente. Se está a segunda fase implementada, serían 3. Por cada cubo que quite, quita outros 2. 3 cubos. E finalmente, se estivese completa, ademais de limpar 3, da cor correspondente, evidentemente,
Non hai repercusións, é dicir, a contaminación mixta e a intensa teñen outra maneira de tratarse que podes consultar nas instruccións porque dependerá de cada momento. Cando remata o monte e comeza o segundo ano, cóntase o número de fases desenvolvidas aquí e o número de centros de investigación. Neste caso, habería 3, 4, 5, 6, 7. E introduciríanse no monte de cartas 7 localidades. Non se escollen 7 calquera. Destas que teñen o cousiño verde, neste caso, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, van para o monte de cartas, no que xuntamos, ademais destas, as cartas que ten todo o mundo e os eventos todos. Só quedarían á vista se alguén quere quedarse cunha carta, pero o resto irían para o monte. Barállanse e comezaría o segundo ano, como xa se explicou anteriormente. As cartas verdes que acabamos de introducir serven por unha banda, ao igual que calquera outra carta vermella, azul ou negra, para viaxar ou para facer centros de investigación. Por exemplo, se unha persoa ten o Rosal, desbota esta carta e viaxa ao Rosal. Ou se está no Rosal e ten esta carta, ou se move cara ao Rosal, aquí, desbotándoa, podría poñer un centro de investigación. Ademais, serven como comodín. Cando temos 3 cartas dun tipo, ou 2, as que queiramos, e complementamos coas verdes, podemos desenvolver, indo ao centro de investigación, a fase correspondente, neste caso, unha fase negra. Ademais, se estas cartas saen no momento de impactar ao inicio da rolda, cando sacamos cartas para poñer cubos ao redor do lugar que saia, se o que sae é unha carta vermella, azul ou negra, poríamos cubos desta cor. Pero se sae unha carta verde, ponse un cubo, por exemplo, Cambados, pois ponse un cubo ao redor de Cambados. E finalmente, se nós temos unha carta destas na man e non estamos en Cambados, por exemplo, poderíamos poñer un cubo en Cambados e gastar a carta. Son os usos que teñen as cartas verdes. Hai diferentes maneiras de gañar e perder, o que fai que cada partida sexa diferente. Podemos gañar se eliminamos de todos os cubos de Galicia, vermellos, negros e azuis. Tamén podemos gañar se poñemos todos os cubos verdes, se poñemos todos os centros de investigación ou se desenvolvemos 7 das 9 fases de plans de prevención. Con cumprir un dos requisitos, gañase a partida. E pérdese cando desaparece no tablero todos os centros de investigación, que acontece cando están rodeados por 7 cubos, independentemente das cores que teñan, desaparece o centro, pero logo si podería poñerse noutro sitio, evidentemente. Se a paciencia da xente se esgota cando este marcador chega ao final, ou ben, cando non queda na reserva cubos de algunha destas cores, ou ben vermellos, ou ben azuis, ou ben negros. É dicir, se unha destas cores está toda posta no tabuleiro, remata a partida. No caso de gañar, sexa cal sexa o requisito que se cumpla, non pode haber máis de 2 cubos en ningún polígono. É dicir, non podemos poñer todos os centros de investigación deixando Galicia abandonada, chea de incendios, verteduras e contaminación mariña. Investigadoras de auga, de montes e de mar. Teñen o mesmo efecto, pero con cores diferentes. Poden sacar un cubo extra de algún terreo limítrofe en cada quenda. Por exemplo, se a persoa violeta é investigadora de montes, que sería o vermello, cando saque un cubo de por aquí, pode sacar outro maiores. Podría sacalo do outro terreo. Ou se houvese por aquí terreos, podría sacar cubos, podría ser daqui e daqui, ou onde sexa. Pero isto sería só unha acción. Saca un cubo e outro de regalo. Outra acción, saca un cubo e outro de regalo. E neste caso, podría facer esta acción e xa se levaría, aínda que sacou 6 cubos, só leva 3 accións. Pescadora, mariscadora e axente forestal. Poden, en calquera momento da súa quenda,
a maiores dos 4 movimentos accións que pode facer, sacar 2 cubos máis da súa cor de calquera lugar. Non ten que ser limítrofe. Por exemplo, se o azul é a pescadora, fai a súa acción por esta zona e retira este e este. Ou calquera outros 2 cubos que haxa en calquera lugar, a maiores das súas 4 accións. A carteira, dentro da acción de intercambio de cartas, pode facer ese intercambio sen necesidade de estar en contacto con ninguén. Por exemplo, o violeta e o amarelo poden intercambiar cartas sen moverse. Se houvese outra persoa máis xogando, unha acción sería intercambiar con esta persoa e outra acción sería intercambiar con esta. Serían xa 2 accións das 4 posibles, pero non precisan estar unidos. O estudante, cando quere xuntar cartas para levar a un centro de investigación e desenvolver as fases de implementación de prevención, abonda con que xunte 3 cartas iguais. No canto de xuntar 4, xuntaría 3 para crear unha das fases do xogo. Centella e mariñeiro. O mariñeiro móvese máis rápido polo mar e o centella máis rápido por terra. Nas accións de movimento poden, se queren, mover 2 veces. O centella podría facer unha acción e podría facela outra vez, 2 accións, as que queira, ata o máximo de 4 que dá a quenda, e o mariñeiro podría facelo polo mar. Unha acción sería un movimento, 2, o mar son as liñas continuas que unen os puntos negros, ou con terra, e as liñas punteadas son as de terra, sería o territorio do centella. Asociación veciñal. Cando esta persoa estea nunha localidade verde ou nun centro de investigación, por exemplo, se esta persoa está en Compostela e quere poñer un cubo verde, pon outro máis, sempre en terreos limítrofes. Do mesmo xeito que se estivese nun centro de investigación, podería tamén poñer outro cubo verde. Neste caso, só podería poñer un, porque os cubos verdes só se poden poñer en terreos que estean baleiros, e aquí só hai un disponible. Por amor á arte. Esta persoa ten sempre unha acción extra. Todas as persoas teñen unha acción extra se rematan a súa quenda nun centro de investigación. Esta persoa, se acabase un centro de investigación no canto de ter 5 accións, tería 6. Sempre ten 5 accións posibles de entre as de mover, limpar, investigar e todas as que ten calquera outra persoa. Chapapote, piromanía ou celulosa. Ponse un cubo da mesma cor en todos os terreos nos que xa estea eso. Por exemplo, piromanía, poñemos un cubo vermello onde xa xa cubos vermellos. Se ao facer isto en calquera dos eventos se produce contaminación intensa, é dicir, moitos cubos da mesma cor, dependendo do nivel de xogo que sexa, ou mestura de cores, habería que atender esa contaminación antes de seguir. Do mesmo xeito, se non queremos aplicar a carta porque vemos que se están acabando os cubos ou por aquel outro motivo, avanzaría este marcador e non se empregaría esa carta. Vento, granxa de porcos. Nos dous casos, expándense para os terreos limítrofes. Ponse un cubo onde todos os polígonos nos que haxa algo diso. Por exemplo, a granxa de porcos sería o azul. Por cada polígono con auga ou con cubos azuis, poríase outro ao lado. Só nun dos polígonos que limita, non en todos. Un por cada terreo. Depuradora. Todos os polígonos que teñan cubos azuis quedan só con un. É dicir, este só ten un, queda así. Aquí quitamos un, aquí quitamos 2, quitamos un e quitamos un.
choiva. Quítase un cubo vermello de cada polígono que teña cubos vermellos, independentemente de que haxa un ou máis. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 e 8. Incendiarios e furtivismo. Funcionan igual. A única diferencia é que no caso do furtivismo só se vai aplicar ás localidades verdes de mar, é dicir, as que teñen no seu polígono algún círculo negro. Por exemplo, non lle afectaría nin a Ourense nin a Lugo. Ao resto sí. O que se fai é que en todos os polígonos nos que non haxa medidas de protección ambiental, é dicir, persoas, centros de investigación ou cubos verdes, ponse un. Por exemplo, furtivismo, que sería o negro. Poñamos un cubo negro onde non haxa protección. O rosal ten unha persoa, sempre que hai unha persoa ao redor, estes polígonos quedan protegidos. Nin Vigo nin o Rosal van recibir ahora contaminación. Pontevedra ten un cubo verde protexendo. Cambados tamén e Compostela tamén, tanto por aquí como por aquí. Malpica non ten nin cubos verdes, nin persoas, nin centros de investigación. Polo tanto, Malpica recibe un cubo negro en calquera dos polígonos, procurando, neste caso, ou ben aquí ou ben aquí, que non se xunte con outros. A Coruña tampouco ten nada protexendo, polo tanto, recibe. Ferrol ten tanto unha persoa como un centro de investigación e un cubo verde. Neste caso, danse os tres. E Foz ten esta persoa, polo tanto, ningunha máis se ve afectada. Limpafontes. Retíranse os cubos de todos os polígonos nos que haxa só un azul. Por exemplo, sacaríase este e este. Nosotros, como hai máis de un, non se sacarían. Peixes mortos. Póñense 3 cubos en 4 terreos calquera. Por exemplo, vamos ver 3 aquí, 3 aquí, 3 aquí e 3 aí. Marea branca. Unha persoa dende calquera lugar do tabuleiro pode eliminar 7 cubos negros en calquera sitio. Por exemplo, se a amarela ten esa carta, podería quitar daqui sin estar cerca. Pode facer 1, 2, 3, 4, 5, 6 e 7. O 7 que queira. Marea negra. A contaminación mariña vai terra adentro. Ali onde haxa un cubo, avanza ao polígono seguinte. Por exemplo, este avanzaría para aquí, ou para aquí, ou para aquí, para onde se queira. Avanza, pero deixa un rastro. Este podría avanzar para aquí ou para aquí, pero como están protegidos polo este peón, neste caso, non pasaría nada. Neste caso, pode avanzar para aquí ou para aquí. Imos evitar que se xunten dúas cores, polo tanto, poñémolo aquí e deixa o seu rastro. Neste caso, podería avanza só un cubo, ainda que haxa varios, avanzaría só un e queda ese rastro. E finalmente este podería avanzar para aquí ou para aquí. Como hai sitios protegidos, nos podemos facer que avance para aquí, por exemplo, eliminando este cubo que o protexe. Ou podemos facer que avanzou para aquí e como xa estaba protegido, non pasou nada.